A partir das 11 da mañá, Amicos abrirá este luns as súas portas a todos aqueles que queiran celebrar cos seus usuarios o Día Internacional da Discapacidade. Será unha xornada festiva con xogos, obradoiros, contacontos e todo tipo de actividades para os centros asistentes que se darán cita na primeira edición do Festirititi. Pretende ser unha festa inclusiva, polo que ademais de escolares dos centros educativos, familiares, usuarios do centro de día, están convidados todos os cidadáns que desexen compartir esta xornada. Habrá un sinfín de actividades para que todo o mundo veña, disfrute e comparte un día con nós, que eso é o que nos interesa, que veñades a xogar e que veñades a pasarlo ben. Están confirmados máis ou menos uns 300 participantes de momento, porque aínda había xente que quedaba por confirmar, centros educativos da zona, centro de día, pero bueno, invitamos a xente da calle, aos papás, ás mamás, a todo o mundo que se acerque. Luís e Macarena animan a todos a participar. Quero que veña a xogar música, baile, globo, agua, que veña mi comido. Habrá muchos juegos y lo que queríamos deciros es que si queréis venir a jugar. O Concello de Boiro participa tamén da organización do festival na súa liña de colaboración con Amicos, na que destaca o apoio á formación e á inserción laboral. Tamén temos no parking público unha persona cunha diversidade, na limpieza viaria, en conserjería temos outra persona cunha diversidade, cas axudas da Risga da Xunta hemos tido 5 persoas, en xardinería temos 2, e estamos facendo unha licitación específica, aproveitando que desde a Unión Europea, desde as novas leyes que surden agora do Fondo Social Europeo ca súa financiación, pois intentar incluir a xente máis en contratos, non? E darlle unha puntuación especial para os traballos que sean asimilables ás súas potencialidades, non? Ademais, o apoio do Concello de Boiro e de Gealsa, Amicos contará nesta iniciativa coa colaboración de Gei Lagar, experta en patios e parques dinámicos.